A Deputación de Ourense, por medio da súa Escola de Gaitas, adícalle este mes a un dos instrumentos máis antigos do mundo árabe, a gaita de Irán. O que presentamos hoxe é a xoia da civilización e o orixen da lírica do Occidente. Nese gravado que temos aí, que se ve moi solapado, aparece a representación iconográfica máis anterga do mundo, é do Imperio dos Sasánidas en Persia, dos 600 anos despois de Xesucristo. Nós que, como dicía Rosendo, estamos sempre na búsqueda do coñecemento, encontramos esta xoia, podemos coñecer a cultura da gaita, dese instrumento neyambán que determina a composición. Trátase dunha iniciativa cultural que ten como obxectivo dar a coñecer os instrumentos do Museo Internacional de Cornamusas pola provincia de Ourense. A Diputación de Ourense, xa o teño dito moitas veces, pero hai que repetir unha vez máis, dende antigo ten a súa sensibilidade para todo o que ten que ver ca investigación das tradicións ligadas a este senlleiro instrumento que é a gaita. A Escola Provincial de Gaitas, como saben vostedes, leva a Ourense por todo o mundo. Pero non só leva a Ourense por todo o mundo, que é a nosa razón de ser, e que lle agradecemos a Escola de Gaitas, a Real Banda de Gaitas e o seu líder, profesor, o mestre Foxo, senón que, ademais, traemos aquí a presentación de gaitas de diversos países onde se toca tamén e onde hai un instrumento senlleiro tamén. Xosé Lois Foxo anunciou que cada mes se presentará un instrumento diferente, expoñendo as gaitas do Museo de Cornamusas en distintos lugares da xeografía ourensa. Ademais da gaita do mes, presentaron a unha alumna destacada da escola, Liana Sharifian, chegada desde Irán para estudar gaita aquí e obter o título de mestra gaiteira. Sharifian dixo que decidiu vir a Ourense a estudar este instrumento logo de que seu pai, Mohsen Sharifian, un dos gaiteiros máis destacados de Irán, participara na Xuntanza Internacional de Gaiteiros.